O comercio está inmerso na campaña do Día do Pai con ofertas e promocións especiais, un evento que cada ano impulsa as vendas e anima as compras nestas datas. A campaña do Día do Pai xa se deixa notar no comercio, cun aumento da actividade en distintos establecementos que apostan por descontos e promocións especiais para atraer clientes. As ópticas resultan ser establecementos que cada ano lanzan promocións especiais por esa data tan especial marcada nos calendarios familiares. No caso de Opticalia, en Ribeira, aseguran contar con ofertas especiais. Temos xa unha campaña que vimos desde finales de xaneiro, que é a campaña de 2x1. Facemos un pequeno marcaje un pouquiño máis grande co tema da campaña do Día do Pai, remarcando as monturas que hai de home, tanto de sol como de graduado para eles. Tamén poñen en valor un sorteo que estará activo ata o 19 de marzo, no que os clientes poden rexistrar os seus tickets de compra para optar a un premio de ata 1.000 euros. Aí, a través da asociación, temos un sorteo, hai que rexistrar os tickets nunha aplicación que hai da Asociación de Empresarios e entrarías nun sorteo de 1.000 euros para gastar no comercio local. O Día do Pai é un día moi resaltado nos comercios, aínda que nesta ocasión sinalan unha menor afluencia de clientela, algo que atribúen ao contexto actual marcado pola incerteza económica e a subida de prezos. Eu diría que un pouquiño máis frouxa que outros anos. Non sei se é pola situación geopolítica que temos ahora mismo, pero sí que vai un pouquiño máis parada. A ver se estes días que está o tempo nos está acompañando, pois a ver se temos suerte e se reforza un pouco máis. Tamén aseguran que o impacto da campaña na óptica adoita variar en función de se a celebración cae entre semana ou en fin de semana. Dependendo tamén como cae o día. Se cae en fin de semana suele ser unha campaña un pouquiño mellor, porque axuda o tema de que se queda para comer en familia o fin de semana e sempre pois levas ese detalle de última hora e se cae no fin de semana. Este ano caenos na mitad da semana, pois igual tamén é un pouquiño máis floxa por iso. Pola súa banda, no sector da perfumería e droguería, a campaña está a funcionar con maior dinamismo. Nalgúns establecementos, como muchas, ofrecen descontos de ata o 10% en produtos seleccionados. Temos moi boas ofertas para o Día do Pai, concretamente estamos con un 10% en perfumería do home, vale? En perfumería selectiva, estuches, fragancias, temos moitas marcas, vale? E moitos precios, hai precios para todos os bolsillos, desde a personiña que quer gastar desde 10 euros hasta a persona que quer gastar 100 o que queira. Temos de todos os precios, un pouquiño, para todos os bolsillos. Aseguran estar tendo unha moi boa afluencia de clientes con motivo do Día do Pai. Si, a verdad que está a cousiña animada. Eu penso que o tema de que mañán é festivo, eu penso que iso animou un pouquiño tamén as ventas, non hai ningunha queixa. Os perfumes seguen a ser unha das opcións máis demandadas, consolidándose como un dos regalos estrela para esta celebración. Para o home máis ben é o perfume, non? Aínda que sempre hai ese cliente que lle gusta coidarse, entonces temos tamén eses artículos para o home, que tamén é un regalo que o home que lle gusta coidarse, que tamén lle gusta. Vale, temos ese artículo tamén, vale? En cosmética, tanto en cosmética un poquinho máis económica, como a cosmética un poquinho de máis alta gama. O Día do Pai mantén o seu tirón no comercio, aínda que cun consumo máis moderado. As compras de última hora serán clave para pechar a campaña.